Hola, bos días. Hola. Vouche preguntar algunhas preguntas. Sí. A que te dedicas? Pues mira, eu traballo para unha empresa estadounidense que se chama Trivium Media Services. Facemos negocio coa venta das noticias de publicacións que son da propia empresa nosa ou cas que temos en corpos, e así vendemos artigos, entrevistas interesantes que queren outras publicacións en Europa ou noutras partes do mundo. Por que viñeches a traballar a Londres? Pois a razón de vir traballar a Londres foi un pouco por amor, se pode decir. Estábamos traballando en Madrid, o meu marido ofreceronlle un traballo moi bon aquí en Londres, e dixemos, bueno, pues non o facemos agora que somos novos, non o facemos nunca, así que viñémonos para Londres e pois foi cando atopei traballo con Trivium. É difícil o teu traballo? Non diría que difícil, diría que interesante. Sabes, iso de estar sempre falando cos editores, xornalistas, estar sempre enterada das cousas que pasan, da actualidade, viaxar, que tamén viaxo, pois a verdade é que me gusta moito, é moi interesante. Podes nos recomendar un libro? Pois vou vos recomendar, estiven pensando isto e ao mellor é unha opción moi obvia na que estiven pensando, pero gustoume moito cando lín o libro que se chama Memorias dun neno labrego, non sei se xa o coñecedes, que é de Xosé Neira Vilas. É o propio protagonista, que se chama Balbino, e é un neno de 12-13 anos, que relata as súas venturas e desventuras ali no pueblo onde vive, sabes? A verdade é que conta as cousas con moito sentimento, fala un pouco un día que se escapa da casa, un día que se pelexa con Manolito, que é o señorito do pueblo e tal e cual. Me parece que relata moi ben as vivencias dun neno que é pobre e traballa no campo, sabes, traballa con seus pais, tense que levantar moi cedo pola mañá, e cando son as 7 da mañá xa vai cansadiño de facer mollos. Bueno, está moi ben para recordar un pouco que era a vida ali en Galicia, pois hai ao mellor 40 anos. Bueno, pois moitas grazas por venir.